A conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou tamén a Praza de Abastos de Ribeira, lugar no que destacou o papel destes puntos de venda e a gran acollida do bono peixe impulsado pola Xunta de Galicia. Con motivo da inauguración da Feira Gastromar en Ribeira, a conselleira do Mar aproveitou a ocasión para facer unha visita á Praza de Abastos, lugar no que resaltou a importancia da consumición do produto local. Así mesmo mencionou o bono peixe, unha iniciativa impulsada pola Xunta de Galicia que busca promocionar o consumo de alimentos procedentes do mar. Este ano sacamos unha iniciativa desde a Consellería que é o bono peixe e que tamén o descarguen e que sigan consumindo pescado, que é fundamental para mantener unha vida sana. Por ende, asegurou que este bono está tendo moito éxito, conseguindo xa unha gran serie de descargas e usos. Ben, moi ben, está indo moi ben, a xente, o feedback que estemos tendo do comercio é moi positivo, sobre todo o que máis nos satisface é que nos digan que se está acercando xente nova, xente que, e sobre todo novos clientes. Entonces, o feedback que estamos tendo das cadenas e das peixerías que están, digamos, tomando pulso desta iniciativa é moi favorable. Debido aos resultados positivos que está conseguindo obter esta iniciativa, a conselleira Marta Villaverde asegurou que a proposta de lanzala outra vez o vindeiro ano xa está sobre a mesa. Pois está encima da mesa, por suposto que sí, unha iniciativa dentro dos puntos débiles que temos ahora mismo para o consumo de peixe está precisamente o prezo. O precio é un dos hándicaps que ten ahora mismo o consumidor para acceder a ter peixe na mesa e consideramos que iniciativas destas, xa que, por exemplo, o Goberno Central non quere baixar o IVE, que levamos solicitando desde fai moitísimo tempo para que o consumidor se anime a mercar máis peixe, este tipo de iniciativas son os que temos que facer para que se aumente o consumo de peixe por parte dos consumidores. Así, o día de hoxe resultou ser unha xornada completa de tradición, gastronomía e produto local.